Boa tarde, vamos dar comezo á Comisión Informativa de Cooperación, Infraestructuras e Medio Rural. Primeiro punto do día, acta anterior, correspondente ao 9 de 26 de 2018. Votos, alguna cousiña que resaltar? Bueno, votos a favor? Armando, acaba a conferencia. Non, perdón, non. No. Os familiares estaban no WhatsApp, non sabía. Segundo punto do día, expropiación forzosa para execución da obra de contenimento OU 0502 PK2100 a PK2250 do Plan de Obras de Servicios 1900 do municipio de Coles. Señor secretario. Sí, boa tarde a todos e a todas. Trátase dunha proposta da Presidencia que será sometida a decisión da Xunta de Goberno, que ostenta esta competencia por delegación do Pleno, pero que precisa de ditame desta comisión. Neste sentido, a proposta que se sometería a votación para ditame sería de declarar a utilidade pública das obras que figuran na proposta, condicionamento na OU 0502, número 101/2018, acordar definitivamente a necesidade de ocupación con carácter urxente dos terreos incluídos, en virtude do establecido no artigo citado 22.5 da Lei de Estradas de Galicia, coa relación de bens afectados que aparece aí, en último lugar, publicar este acordo no Boletín Oficial da provincia e notificar aos interesados o mesmo. Moitas gracias. Alguna cuestión que resaltar? Pois procedemos á votación deste punto do día. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Moitas gracias. Terceiro punto do día, moción de Democracia Ourensana para a construción dun parque acuático na cidade de Ourense. Ten a palabra don Armando. Gracias, presidente. Bueno, vou pasar a ver directamente a proposta, porque vou dar por suposto que ler unha moción e, ademais, como saben, é unha dos cabalos de batalla do noso partido no Concello e na provincia en xeral, suficientemente coñecido hasta o punto de que parece ser que esta idea está coallando noutros partidos. Tamén vou dicir que teño noticias de que está proyectando facer un parque acuático na zona de Meis, cerca de Pontevedra. Bueno, en todo caso, a nosa proposta é instar a Xunta de Galicia que, sin dilación, acometa un estudio integral para a inmediata construción, implantación e posta en funcionamento dun parque acuático na cidade de Ourense, asumindo a súa completa financiación. Nada máis, gracias. Alguna intervención? Procedemos á votación. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Cuarto punto do día, moción do Grupo Socialista sobre a construción dun aparcadoiro público e libre no contorno do complexo hospitalario universitario de Ourense. Ten a palabra, Susana. Moitas gracias, boas tardes a todos e todas. Vou a dar relectura tamén as propostas de acordo que traemos esa comisión para alegar o próximo pleno. A proposta de acordo di o seguinte, que a Deputación de Ourense realiza xestións oportunas e pertinentes para dotar a contorna do complexo hospitalario universitario de Ourense dun aparcadoiro disuasorio libre e gratuito, dentro da legalidade urbanística e administrativa. Nada máis. Moitas gracias. Alguna intervención? Procedemos á votación. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Moitas gracias. Quinto punto do día, moción de urxencia. Creo que non hai ninguna, señor secretario. Sexto punto do día, robos e preguntas. Alguén quere intervir? Levantamos a sesión. Moitas gracias.